Ola a todos, hoxe estamos nunha especie de cruzamento de camiños. Estamos nos lindes de Pontevedra, Ourense e Portugal. Moi cerquiña daqui, en Luneda, vive Concha. Concha é unha muller espectacular. Ten 77 anos, pero aínda calceta. Tece lana, traballa na terra, traballa cos animais. Concha é sacristana. Aos 30 e tantos aprendeu a ler e aos 70 e tantos era presentadora de televisión. Tuvo unha vida con clarescuros, pero é certo que nunca deixou de cantar e de bailar. Por iso, aínda hoxe veñen moitísimos mozos e mozas de grupos de música tradicional para intentar rescatar parte das cousas que Concha aínda ten na súa cabeciña. Prometémosvos un programa precioso e unha protagonista maravillosa, Concha de Luneda. Situémonos no mapa. Estamos en terras do concello da Cañiza. E isto é Luneda, o pequeno paraíso no que se move a nosa protagonista de hoxe. Como vedes, é un fermoso lugar onde a natureza resoa sin interferencias. A auga, o vento, os paxaros. E de cando en vez tamén se escoita este repenique. Se queres aquí, aquí, se queres alala. Se queres aquí, aquí, se queres alala. Se queres vir a casiña, ai, moi pronto chegarás. La, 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 la. Vendo así, parece que a vida desta muller é casi idílica. E de feito, ela di que ten unha vida perfecta. Sí. Iso sí, nunca esquece o que xa pasou. Viviu a guerra, tivo unha infancia dura marcada polo abandono do seu pai, andivo descalza e pasou fame, traballou no campo como calquera home, emigrou a Cataluña, perdeu o seu único fillo. Pero contra todo, Concha asegura que é feliz. Fálame do campo e da ciudad. Ti que prefires? O campo, evidentemente. No. A mí gustame a ciudad pola vida. Gústame. Eu ainda non hai moitos días que fun a García Barbón, a la pintar o indio. Sí. A mí gustame a ciudad onde haxa xente. Gústame, eu non conozo a falo con xente. Ti que te gusta o ambiente? A mí gustame o ambiente, a mí gustame todo. E tamén sei estar calada. Cuidado, se quero estar calada, tamén sei estar. Cuidado, E entonces pero gústame que non abandonan a terra. Temos unha terra tan maravillosa. Aquí collense vos melóns, aquí collense vos feixóns, boas patatas, e bo de todo. Mátanse vos porcos, eu tiña casa chea como un huevo, porque me ten un porco maravilloso, e teño de todo. Teño jaliñas, boteñe millo, boteñe verdura, erva. A vida é linda se sabe levar. A vida non é triste, é preciosísima. É lindísima a vida. Fálame dos seráns. O serán, mira... De cando ti eras moza, fálame daquela época. Mira, cando era nena pequena, onde estábamos de caseiros, había... En canto ao Bajerre, non había serán. Claro, veu a guerra e acabou... Nin tocaban as campanas, non. Eu fui para arriba neste cando era... Eu nací no 29, sabes que isto foi no 36, eu era pequena. Bueno, entonces viñan mozos destas ribeiras todos. Viñan mozos de todos os sitios. Sí, e viñan vellas, e era un candil de carburo. As vellas que viñan a controlar? No, cuidado. As vellas fiaban, e calcetaban, e tamén botaban a súa canción. Eu acórdome ben que ainda cancións que cantaban daquela. Que cantaban, botaban cancións un pouco. Cantas unha naquiña? Sí. A ver. Cando é que cantaban, que eran de parada, entón decía, cando é que echaron, vimos aquí o serán, vimos con moita alegría, a pena é meus amigos que moi pronto ven o día. As campanas de Vigo tocan abuelo, e as de Santo Domingo, ai que me muero, ai que me muero, ai que me muero. As campanas de Vigo tocan abuelo. Eu sei moitas cancións que aprendín de pequena. De quen aprendeches ti tantas cancións? De todos que cantaban, porque eu andaba a cantar, eu tiña un vicio de cantar, eu era viciosa en cantar. Entón era Jota, porque vexo que na tele non facedes ben. Botades primeira muiñeira. Jota, muiñeira, porca ruza, que a rumba e esa zamba. E despois ven paso doble e valse. E bótanse, tócase a primeira jota. Foi chamar unha moza a bailar, aquel bailache jota. E despois a muiñeira coa mesma moza. As 5 pezas coa mesma moza. Sí, señor.
Concha é unha desas persoas que se fai querer, pero é tamén unha fonte inesgotable de cantigas populares desta zona limítrofe con Portugal. Por iso, dúcias de mozos e mozas que se dedican á música tradicional acoden a ela para aprender. De feito, o día que estivemos con ela, tivo unha grata sorpresa. Os do grupo Xistra de Coruxo apareceron para acompañala cos seus instrumentos e darlle uns aloumiños. Xa sei, que tal? Todo ben? Sí. Boas tardes. Contalle a xente que ten Concha de especial. Concha quizá a conozcamos todos porque polo tema das cantigas e pasamos moita xente por aquí de grupos folclóricos a recoller, pero creo que o valor de Concha está na faceta humana. É dicir, Concha é unha muller que supoño que haberá máis como ela, pero que a súa vida é unha época da nosa historia moi dura e pola súa vida pasaron pois todas as facetas que se poide imaginar. É un encanto de muller. Casi como esta árbore, eh? Ten Sí. todos os matices, todos os Sí. recunchos, fixo de todo. E ela, porque vos quere tanto a vos, que lle destes vos a ela? Porque No. Concha, hai que decirlo, ten un cariño especial por os de Xistra. Pois non o sei, supoño que será polo trato, non? Ou a mellor é algo mimético, algo mutuo, non? A admiración que temos, non? E cada cousa realmente sí que nos podemos dejabar de que cada cousa que lle pasa na súa vida nos estamos sempre para apoiala ou mira, é unha muller que chama todos os meses a casa para ver como estamos de saúde, nós chamamos a ela. Hei de casar en Luneda, ole morena, que terra de moito pan e ole salada. O forno da miña sogra, ole morena, cría silvas todo bran e ole salada. Non son boa mota, non a quero ser, porque as que eu son botanse a perder, botanse a perder, botanse a perder. Non son boa mota, nin a quero ser. Será que tú dabas ole morena, pasadiñas pra beber e ole salada. Eu che daría palabra, ole morena, outros amores non tere, ole morena. Xa fun a marín, as pernas che vin, e o teu jato negro botabas a min, botabas a min, botabas a min. Xa fun a marín, e as pernas che vin. Esta la jota de arriba, ole morena, y esta la jota de abajo, ole salada. Esta la jota que baila, ole morena, jota los maños, ole morena. Xa fun a marín, e as pernas che vin, e o teu jato negro botabas a min, botabas a min, botabas a min. Xa fun a marín, e as pernas che vin. Vedes, isto é de enfrutar. Eu teño lavadora, sabedes? Pero resulta que a miña felicidade é lavar a man. Eu, bueno, casei-me con un rapaz daqui, pero a miña nai procede de Arbo, o meu pai é portugués. Eu nací en Arbo e criei-me arriba na montaña, no Ayuntamiento da Cañiza, en Santiago de Parada. Antes dante botei patatas aí nunha veijiña que tiñamos preparada. Cústame moito porque tamén teño besemal dos huesos e eso. Pero fíxeno, cuido das ovellas, metémolas arriba naquela corte que me custa moito subir, pero coa axuda de Dios vou. E deixei aquí este pouquiño de centeio para enseñar as criaturas que queren tecer a palla para que non perdan, para que sepan como se tece. Teño unha hortiña, como vedes, levo uns calcetines de lán, fío lán,
faz o calcetín de lã, é das miñas ovelhas. A mí non me ensinou ninguén, ensinoume a necesidade. De pequeniña, hasta había tanta necesidade que ripábamos as lãs que as ovelhas deixaban nos taxos. Aproveitábase todo. Fíase para fora. Para torcelos, tórcese para dentro. Eu desfruto moito, son moi feliz a fazer estes traballos. En ningún sitio non cambio o campo por ninguna ciudad. Vedes como se vai? Así. Poñaron un pouquinho de erva. Sabedes, esta muller é incrible. Concha fía, tece, cose... Pero ademais destes traballos que fai con gusto, está o labor diario. Érguese case ao amencer para atender os animais. Arranxa as cousas da casa, vai á erva, fai o xantar... En fin, que non para un segundo. E todo isto sen perder as ganas de bailar e de cantar. Só ten unha queixa, que as pernas xa non lle aguantan para botar unha jota. Polo demais, a vida para ela é un placer. Anda. Anda. Como te enamoraches do teu marido? Mira, aquí tuve varios pretendientes. Seguro. Varios. Porque ti eras moi varios. bailadeira, moi Pero cantareira. mira, eu nunca quixen un home ningún rico. Sabes por qué? Porque non quería ser criada toda a vida. Non quería ser servienta toda a mi vida. Quería ser dueña, maestresa. Quería mandar na miña casa. E para iso necesitábamos un home pobre. Pobre. Sí. Se casas cun rico, eres unha desgraciada. Non queres ninguén. Así, tes unha silla, suáchela. Tes unha camisa, suáchela. E despois vouche dicir outra cousa. Tuven varios pretendientes, que ainda hai aquí familias deles, tuven varios pretendientes, pero podo dicir que eu bailaba con todos, pero eu los ventaba, eu non quería nadie. Este sí, porque era pobre. Sigues namorada do teu Guillermo? Sí, se non seguira non o cuidaba como un fillo. Cando está maliño, cuido como se fora un fillo. E cando fai falta darlle unha represaria, de maña dou. Eu cuido como un fillo. E de tua nai que recordas? De miña nai recordo moito. Morreu con 87 anos aquí na miña casiña. Foi sempre moi honrada. Deixou o marido, pero nunca quixo saber de nadie. Moi decente, moi honrada. Ela tamén cantaba? Cantaba, pero non cantaba así, non. Quen cantaba moi ben era meu pai. Na familia de meu pai tiño vos cantores. Enseñouche unha... Non, meu pai cantaba moito unha canción, puñame sentada na rodilla, ele tocaba a guitarra, e tamén tocaba... Que che cantaba? Como lle chaman aí este home que... É unha viola. Unha viola, sí. Entón cantaba... Toca-me nesa viola, repenica-me os dedos, a arrebentaren as cordas, aquí tes os meus cabelos. Abre-te a porta para o lado, deixa-me pasar para dentro, quero ver esa menina que teño no pensamento. Tu eres pobre e un artista, sin ti non posso pasar, e hai de facer un xacigo para o teu corpo sepultar. Eu acórdame que cantaba moi ben. Meu pai cantaba moi ben. Era moi guapo. Rapaces, vamos a vir, ai, cubira e coisa boa. Eu xa vi danzar o vira, ai, na cidade de Lisboa. Eu xa vi danzar o vira, ai, na cidade de Lisboa. Ora vira, vira, tamén viro eu, teu pai é meu sogro, teu amor son eu, teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Desde Lisboa hasta Porto, ai, desde o Porto hasta Melgaço, Portugal da miña vida, ai, daqui te mando un abrazo. Desde aquí, meu queridinho, ai, eu daqui mando un abrazo. Ora vira, vira, tamén viro eu, teu pai é meu sogro, teu amor son eu, teu amor son eu,
teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Tócame nesa guitarra, ai, repenícame eses dedos. Tócame nesa guitarra, ai, repenícame eses dedos. Reventaren as cordas, ai, aquí ten os meus cabelos. Xa reventaren as cordas, ai, aquí ten os meus cabelos. Ora vira, vira, tamén viro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Abrete porta pro lado, ai, deixame pasar pa dentro. Abrete porta pro lado, ai, deixame pasar pa dentro. Quero ver esa menina, ai, que traio no pensamento. Quero ver esa menina, ai, que traio no pensamento. Ora vira, vira, tamén viro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Tu és pobre e eu artista, ai, sin ti non podo pasar. Tu és pobre e eu artista, ai, sin ti non podo pasar. Hei de facer un xacigo, ai, pro teu corpo sepultar. Hei de facer un xacigo, ai, pro teu corpo sepultar. Ora vira, vira, tamén viro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Hai 17 anos que traballo nesta iglesia. Pois mirai, cuídome das roupas, de todas. Non vou dicir que o que dei non se dice, está dado. Cuídome dos manteles, cuídome das salvas, cuídome de todo canto se pode. Poño a mesa, poño todos os servicios. O cura solamente ten que dicir a misa, do resto fago eu. Morreu o filliño, pude no traer para aquí, pude no axudar a morrer, que é unha grandeza que unha nai poida darlle axudar a un filliño en todo. Meu filliño pide por mí, corazoncillo. O aire non se ve, pero está. E a fe non se ve, pero está. Miña nai marchaba polo monte, puxose mal da cabeciña, choraba coa pena porque o home a deixara, porque estábamos mal, o meu irmán faltabanlle, marchou o 3 de febreiro, escapou para o tercio, para a guerra, e resulta que marchou o día 3 e o día 8 de febreiro cumplía 16 anos. Entón, despois, a pasar de aí, nunca máis tivemos miseria, porque ele mandaba os cartos todos que ganaba. Pero, entre mentes, eu tuve que andar a pedir, porque me dixo unha señora, díceme, ven á miña casiña que che dá un bolo do forno, e vai a pedir que todos che daremos. E ando ben a pedir, o que ven, en canto non collemos outro millo novo, tuve que andar a pedir. Todo, debolle todo á montaña. Eu a montaña de Parada, debolle todo. Todo. Todo, porque ali me criei. Fun para ali, no ano 36 e marchei, no ano 61. E teño fame de montaña, tamén teño de arbo, pero arbo deu-me vida, pero non me deu pan. Nunca fui a unha escuela, pero mentres que as outras dormían no verano, polo calor, eu cruzaba o monte descalciña e iba andar modista, só lo botaron a hora. Pero xa tiña bastante. Aprendín a medir centímetros e non sabía sumar. Pois esa sí que é boa. Esa sí que é boa. Sí, porque Cantos anos tiñas daquela? Era nena pequena. Xa estabas na Cañiza? Na montaña. Na montaña. Eu por arriba para a montaña fun cando estallou a guerra. Cando foi que estallou a guerra civil, pois fun para a montaña. Fomos. O meu pai foi para a guerra e nós, pois, fomos porque aí en Arbo
con que había moitos señores moi finos, pois o que era pobre non podía estar. Xa. E nós éramos pobres, e somos. Eu son pobre, pero son a muller máis rica da parroquia, porque son feliz. Eres feliz completamente? Sí, completamente. Non vede los paxaros como pían, non teñen que comer. Ya pola mañán vencida e a miña ventana, quen lle dado comer aos paxariños? Ali tiña ali unhas maceiras preciosas que son daí dun veciño, e xa están os melros, chiro, liro, concha, levántate, vai. Ti darlle a todos, aos paxariños, aos veciños, No. ao marido... A ti quen che dá? El señor. Quiero, tú bien lo sabes, que ya se fueron las amistades, las amistades. Yo no te quiero, tú bien lo sabes. Cállate pra aquí, cállate pra ali. Un xeitinho corpo cantando kikiriki. Cállate pra aquí, cállate pra ali. Un xeitinho corpo cantando kikiriki. Somos grandes amigos e xa temos incluído en algún dos nosos traballos discográficos tamén. E ela, pois, gosta da nosa música. Un día ela di que somos dos gaiteiros que realmente, cando tocamos, que disfrutamos o que tocamos, o mellor é por eso. E contoume que unha vez estaba desactuando en Portugal, En Melgaso. en Melgaso, e apareceulles Concha ali. Contanos eso. Estábamos para subir ao palco, organizando todo aquilo, e escoitamos un rebumbio no medio do público, que aquilo era bestial, a xente cantando, aplaudindo. Subimos ao palco e nadie nos facía caso. Así como cho conto. E cando damos conta, a la ela que colleu... Alá rebuscando entre a xente. Colleu un taxi e apareceu ali. Se te tuveras marchado, xa te tiña esquecido, Concha del alma, no llores. A pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán. Se non te casas comigo, casaste co meu irmán. Casaste co meu irmán, casaste co meu irmán. A pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán. Os geiteiros de Coruxo tamén tocan o soprano. Os geiteiros de Coruxo tamén tocan o soprano. Os nosos istras queridos non hai quen lle meta mano. Concha del alma, no llores. O pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán. Se non te casas comigo, casaste co meu irmán. Casaste co meu irmán, casaste co meu irmán. A pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán. Que facías en Barcelona? Pois traballaba no campo. Traballei sempre no campo. E ti fixeche todo, vendeches pescado? Sí, vendín pescado. Coses. Bueno, coso para min, non coso para má nadie. Mirad ese cose. Este vestido fixéchelo no ano 66. Sí, señora. Está impecable. E Unha cousa espectacular. Todos os anos, todos os brancos. E lavar e pôr. Non o plancho siquiera. E o algodón virgen. En Barcelona traballaras no campo. Traballei no campo plantando cepas, axudando a enxertar, cavando, podando cepas. De Barcelona trouxeches cosas moi importantes, pero hai unha que a min dixérame que tamén conseguires ali, que foi aprender a ler. Home, a casar letras. Temos Mira, aquí teño o fotos. diploma. Ese é o meu filliño, no desierto do Sahara. Foi alá ao servicio, foi a penúltima quinta. Mira, aquí está o certificado. De que? Aquí o podes ver. De estudios primarios, sí señor. Eso cando aprendeches a Aí está. ler. Concepción Rodríguez Álvarez, sí señor. O 13 de julio de 1966. E de mira, esta chaqueta tamén a fixen eu tamén don Ratal, mira.
E como non traballaches de modista Porque profesional? non me gusta. Gustaches coser solo para ti? Para min, de punto fago o que quero. Calcetins fago de 4 formas, os tacóns. E calzoncillos de señor, porque estivo nunha zona que fan os calzoncillos, Calzoncillos de que? calçotetes, calzoncillos de señor, de caballero, non brajas que teñen que sacar a Leonisa aquí por riba que se ven perdidos, pobre escáñana. Esta muller é terrible. Logo, como os faz, ti? Como os faz? Como os fago? Temos un equipo cheo Pois de eu homes. fagos, pois resulta que eu fagos. Doulle por detrás o seu corte, Sí. e por de diante igual, Sí. e despois entonces aquí añádolle que quede o xeito da perna para poderem andar, Mm. e entonces entre as pernas ten que levar unha peza doble que prenda o que sea que quede o paño que ven detrás e os que veñen de diante quedan presos no medio. E despois levan a barjeta, unha petrina como é debido con 2 botóns e un elástico. Eu metolle 3 elásticos suaviños. E fagollos con algodón virgen, porque resulta que agora fan as bragas, os pobres dos hombres vense perdidos porque os capan. E é verdad, é que é verdad. Non sei. Eu sei que eu sei, pero vamos a ver, que non é verdad, porque é unha parte do corpo como outra calquera, pois Claro. hai que cuidala. Se vamos a ver, hai que cuidala, non? Pois entonces, que é iso que fan de fora, que fan en serias, e teñen as bragas solamente lle cabe a punta dos dedos, para sacaran por ali a Leonisa, como van a sacar? Pobre bestia. Ay, viva Canica, que viva, ay, viva Canica, que viva, ay, terra donde me crié. Ay, por ali dei muchos pasos, hasta que eu me casé, ay, la, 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 la. Non son boa moza, non a quero ser, porque os fillos son botanse a perder, botanse a perder, botanse a perder. Non son boa moza, non a Son bella, estou enferma, pero síntome feliz. Son a muller máis feliz de Luneda, porque canto, porque río, porque asubío, porque sei asubiar moi ben, como por exemplo, agora teña a boca seca.